Martín Vázquez ten 52 anos, traballa como oficial no rexistro da propiedade de Cambados e é viticultor, vocal do Consello Reitor da cooperativa Condes de Albarei. E dende algo máis dunha semana é o candidato co que o Partido Popular quere recuperar a alcaldía de Ribadumia. Había, pues, evidentemente, dentro de mí algo que me decía que non podía ser porque tes unha vida montada, tes máis de 50 anos. Pois había outra parte que decía todo o contrario, que decía, pois, ao mellor non só interesante, sino é un acto de responsabilidade que asumas este reto, que o fagas. E ao final, pois, parece que a emoción ganou a cordura e aí estamos. Asegura que asume o proxecto con ilusión e con forzas para traballar polo seu concello. Vázquez Chantrero considera que nos últimos 4 anos Ribadumia deixou pasar oportunidades de avanzar. Tamén lle preocupa que o municipio baixe dos 5.000 habitantes. Non se sumou ao carro do progreso que viña experimentando nos últimos anos coas infraestructuras que Ribadumia ten e que ten pendientes de poñer en marcha, caso da Pousada, por exemplo. Ese tipo de proxectos un pouco ambiciosos que sei que son difíciles para un concello como de Ribadumia con un presupuesto asustado, pero que hai que ter un pouco de atrevemento tamén e de ilusión. Martín Vázquez é consciente do peso do Partido Popular no concello e do paso de Salomé Peña pola alcaldía, pero asegura que non lle asustan os retos e aposta pola vía do diálogo na política municipal a máis próximos veciños. A vida municipal ten que ser unha vida de diálogo, moderada, tranquila, onde a xente poida vir e falar e expresarse. Evidentemente, non vamos a gobernar para un tipo de xente. Nos queremos coller o concello para gobernar para todo o mundo, que toda persona que vai ao concello ten dereito a que se escoite e ten dereito a que se atenda. Agora o alcaldable popular está inmerso no proceso de formación do equipo que o acompañará na cita coas urnas do vindeiro mes de maio.